O pobo de Viveiro xa está preparado para recibir as miles de persoas que se achegarán á vila durante estes días para vivir de preto as procesións da Semana Santa, declarada de interese turístico nacional. Este ano desfilarán máis de 5.000 confrades e haberá novos pasos. Un deles, o da Virxe da Esperanza, é o único portado só por mulleres. Viveiro está inmersa xa na celebración da Semana Santa. No claustro da Igrexa de San Francisco, os preparativos ultímanse a pasos axigantados. As integrantes da Cofraría da Santa Cruz, a única composta por mulleres, traballan estes días sen descanso. No es solo la gente que hay aquí, en las casas también hay gente haciendo cosas. Unas llevan para coser a máquina, otras para hacer a mano. Fían as calzas e os botóns de 230 traxes. Casi 2.000 hai que coser. Todo ten que quedar moi ben fiado. Esto es el traje, va todo abotonado hacia abajo y esta es la capa. Al mismo que la capa es el capuchón también verde y después lleva un fajín en la parte de la cintura también de verde y el capuchón lleva el esquema de la Esperanza. É que o sábado de Gloria desfilarán por primeira vez cunha imaxe propia, a Virxe da Esperanza. Queríamos, por unha parte, ter unha imaxe propia como patrimonial dentro da cofradía e, por outra parte, pensamos que a Semana Santa de Viveiro, que é tan rica e que está con tanto contido en todo o que é a pasión do Señor e máis o aspecto da resurrección, pois había aí un impás que quixemos aproveitar. Será o único paso portado por mulleres, un soño no que xa pensan as xeracións vindeiras. Gustaríame tamén chegar a levar unhas imaxes, entonces, como inicio, empezar aquí. A poucos metros nesta outra sala, os ferros non deixan de botar fume. Elas serán as encargadas de vestir a máis de 5.000 confrades. Non se calcula, non se calcula, porque che vou dicir unha cousa, o mellor antes con 200 traxes era unha burrada. E agora mira a cantidad que temos. 5.000 máis ou menos, dicíndocho si eu, pero ao mellor me quedo corta. Moito traballo, pero tamén moita emoción. Pois emoción, e participas aquí porque tes ganas de que todo salga ben. Así se artella unha das Semanas Santas máis tradicionais de Galicia, declarada de interese turístico nacional. Unha treintena de gandeiros e autoridades brasileiras visitaron nesta mesma semana a granxa provincial Galloso Castro. O motivo da visita foi coñecer de primeira man os proxectos que a Deputación de Lugo está a levar a cabo en prol do sector agrogandeiro co fin de extrapolalos ao seu país. Autoridades e representantes da gandeiría brasileña visitaron a granxa Galloso Castro para interesarse polos proxectos que o organismo provincial leva a cabo en prol do sector e extrapolalos ao seu país. O sector agrogandeiro é un motor principal, é unha vía principal da nosa economía e que ademais somos pioneiros en moitas dos proxectos levados a cabo e para nós é un privilexio, un luxo que veña unha comitiva do Brasil para intentar poñer en marcha no Brasil despois iniciativas que se están levando a cabo dende a Diputación Provincial. Explotacións gandeiras de 3 estados brasileños levan a cabo sistemas de produción baseados no cruce de vacas de raza rubia galega con autóctonas brasileñas para mellorar a produción cárnica. Devemos estar passando já de 100.000 vacas ano inseminadas ali com o sêmen daqui de Galícia, de Lugo. E o objetivo de tudo isso é poder cada vez mais transferir tecnologia, incrementar as produções, né? E propiciar uma carne diferenciada ali ao produtor, ao consumidor brasileiro. Os gandeiros interesáronse especialmente polo que será o primeiro centro de recría de gando frisón público en España que a Deputación construirá no centro, xa que a delegación brasileña pretende liderar a produción láctea no país. Eles intentan, aparte de ter esta raza rubia galega, onde hai socios en Brasil, pois intentan facer o cruce con frisón, que sería un cruce que ten unhas mellores aptitudes, como nos estaba explicando, para o seu desarrollo. O organismo provincial está á espera de recibir o permiso de obra por parte da Consellería de Urbanismo para dar forma ao que será o proxecto máis revolucionario do sector agrogandeiro levado a cabo na última década en Galicia. En Down Lugo traballan cada día por mellorar a calidade de vida das persoas que padecen este síndrome. Dende a Asociación Lucense realízanse diferentes actividades educativas e formativas que posibilitan a súa integración social e laboral e favorecen a súa autonomía persoal. A institución provincial divulga o seu labor a través da Fundación TIC.
Down Lugo creouse hai 13 anos sen ánimo de lucro por un grupo de familias con persoas con síndrome de Down. Buscaban solucións aos problemas particulares que conlevaba a discapacidade. Desde esa época que la creamos ahora, pues fuimos avanzando según las necesidades que pedían los chicos. Como lo mismo que ahora, no nos vamos a estancar, según vayan creciendo, según las necesidades que vayan solicitando los chicos, pues iremos aumentando los programas que realizamos en la asociación. Actualmente a asociación leva a cabo diferentes programas educativos e formativos dende unha atención temprana. Tienen que tener una disciplina y unos horarios, igual que cualquier otro, unas responsabilidades, desde pequeñitos tienen que tener sus responsabilidades y es algo que venimos trabajando desde pequeñitos. Aquí os chicos realizan todo tipo de actividades a semana, neste caso é martes, e toca clase de relacións da afectividade e sexualidade. A través da plastilina este grupo de adolescentes aprende o aparato xenital masculino e feminino. Hicimos coa plastilina los aparatos genitales. La vagina que tienen los hombres, ¿no? Son ya adolescentes que están con el cambio, entonces que necesitan pues conocer un poco su sexualidad y su afectividad, de cómo se debe tratar a los compañeros, que no se debe hacer en público, que se tiene que hacer en privado. O sea, el paso de qué, ¿ves? De niños a mayores. Nesta outra sala, o grupo dos maiores manteñen conversas sobre formas de actuar e de pensar ao chegar á etapa da madurez. Las relaciones afectivas se parece el conocimiento de nuestro cuerpo, cómo somos, cómo nos ven los demás, cómo me tengo que relacionar, cómo tengo que hacer los amigos, cómo puedo ocupar mi tiempo libre, cómo puedo aprender a ligar y cómo puedo tener relaciones con una persona. Ademais de actividades educativas como esta, a asociación facilita a inserción sociolaboral dos chicos con programas formativos de emprego e de entretenimento, co fin de que estes poidan levar unha vida máis autónoma no seu entorno sociocomunitario. O xoieiro alemán Thomas Buchta está a impartir no Centro de Artesanía e Deseño de Lugo un curso dirixido a profesionais da provincia no que se lles ensina como embutir unha pedra preciosa nun metal nobre. A aprendizaxe desta técnica permitirá aos artesáns lucenses elaborar as súas pezas sen necesidade de enviálas fora para que outros xoieiros completen o seu labor. Incrustar unha pedra preciosa en ouro, prata ou calquer outro metal nobre é unha técnica que precisa de certa especialización. O xoieiro Thomas Bucher é o encargado de descubrir os segredos desta técnica ao grupo de artesáns lucenses que participan no obradoiro organizado polo Centraz. Nuestra técnica en gastar piedras es para que las piedras fijamos en la joya, para que después, si el cliente, las personas llevan las joyas, no se caen las piedras. O xoieiro alemán trocou os metais nobres por latón e alpaca e as pedras preciosas por circonitas para facer as prácticas. Tenemos aquí diferentes formas de piedras en circonitas para practicar y también hacemos prácticas como se utiliza el buril para que después ellos puedan hacer en sus talleres estos tipos de trabajos también. Cortas aquí un poquito más por dentro. Perfeccionar a técnica do engaste evitará que os xoieiros lucenses teñan que enviar fora as súas pezas. Básicamente, pues eso, por poder ampliar el repertorio, o bueno, el servicio que le puedes dar a los clientes y no tener que mandar tus piezas que haces a engastar a otros joyeros, por ejemplo en Coruña o en otros sitios, porque aquí en Lugo no hay engastadores que se dediquen realmente a engastar piezas. O experto que o Centraz elixiu para impartir este curso é un recoñecido artesán que elabora pezas únicas para firmas de luxo a nivel internacional. Es mucho más enriquecedor el hecho de que venga gente que domina una técnica en concreto y tú poder aprovechar. Es necesario en tu trabajo el conocer varias facetas. A pesar de que se formou en prestixiosas escolas xermanas, Buchta bota en falta unha institución similar no seu país. Joyeros pueden ampliar sus conocimientos, que después ayuda a su trabajo en los talleres, haciendo las joyas. Y esto yo veo muy interesante también para ellos y una cosa muy buena. A mí me gustaría tener también algo así en Alemania. Thomas voltará ao Centraz en setembro para impartir un curso de xoiería dirixido tamén a profesionais.